Ledicia, escritora, coñecida por todas e todos, gañadora de diferentes premios, ademais, unha persona moi activa nas redes sociais e co tema, ademais, dando difusión, no? Todo o tema en galego, etc. Pero gustaríame que te presentaras ti. Como te presentarías ti a ti mismo? Quen sería Ledicia? Quen é Ledicia Costas? Pois son unha viguesa, escritora, que xa desde primaria sabía ademais que quería ser escritora. Eu fun educada en castelán e con 13, 14 anos tomo a decisión de empezar a escribir en galego. Cheguei ao galego grazas ás novelas en lingua galega que lín cando estaba en secundaria no instituto e pouco máis. O sea, Aquí estou. que este interese teu por escribir xa ven desde moi nova. Sí, sí. Eu con 13, 14 anos estaba escribindo o meu primeiro intento de novela, porque aquilo non se lle pode chamar novela, pero sí, polo menos, aspiraba a conseguir, en algún momento, escribir un texto que se puidese publicar, que chegou aos 16 anos co meu primeiro libro publicado, que se titula Unha estrela no vento. Saiu do prelo no ano 2000. Hai 21 anos que publiquei a miña primeira novela e se o penso, dame algo de vertixe, teño que recoñecer. Sí que é certo que mirado un pouco con perspectiva, non? Que publicou efectivamente Xerais no 2000, bueno, pero todo vai pasando e, en fin, seguro que foi todo para mellor. Non sei como vestí eso, pero... Sabes que me pasa? Dame moito pudor reler os meus primeiros textos. E tamén lembro, ademais, bueno, eu era super tímida e cando empecé o meu primeiro ano de carreira eu estudei Dereito Económico e Empresarial, ademais co mal que se me daban a min as matemáticas, xusto me fun meter nunha carreira onde tiña mogollón de materias onde as matemáticas pois eran moi importantes. Dame moitísima vergonza que a xente soubese que eu tiña unha obra publicada. Levábao case, pois como un segredo de Estado. Non quería que a xente o soubese porque morría da vergoña. Fun perdendo ese medo. Co paso dos anos funme curtindo en todos os sentidos. Que iso che quería comentar que ti estudaches... Pensaba que era dereito, pero non foi exactamente dereito, non? Sí, foi dereito, pero rama económico empresarial. É un Correcto. dereito, pero enfocado a empresas. E exerciches de abogada. Sí, traballei 2 anos nun despacho coa compañeira abogada en Vigo e eses 2 anos servíronme para tomar conciencia de que eu de ningunha maneira quería dedicarme ao dereito e que o que eu quería facer era escribir libros. Foron 2 anos moi frustrantes. Eu xa arrastraba moita frustración da carreira, porque a verdade é que se estudas dereito pois tens que chafar bastante. Premian carreira na que se premia, sobre todo, ter a capacidade de memorizar datos sen parar, artigos, canto máis graves os artigos, pois mellores notas poñen. Nunca estiven de acordo con iso, pero é certo que durante toda esa época prácticamente eu non podía escribir. Entón, logo, cando empecé a traballar como abogada, pois como que enlacei con iso, tampouco podía escribir. Pola mañá estaba no xulgado, perdón, pola tarde no despacho, e aí dixen, bueno, ata aquí cheguei, vou colgar a toga. E colguei a toga e foi a mellor decisión que puiden tomar na miña vida. Que xusto te ia preguntar, pero xa o contestaches, que como foi ese proceso que che motivou? Vemos que a motivación foi que, se non me equivoco, non, corríxeme, era a miña paixón é unha e non podo facela se estou, non, neste Claro, campo. é que eu non quería ter unha profesión e que logo tivese que escribir novelas no meu tempo libre, de ningunha maneira, Claro. que quería, por lo menos quería intentalo, probar, ir con todo, e ver que sucedía. Dixen, bueno, ser abogada, pois sempre vou estar a tempo. Que me sae mal, que non consigo vivir dos libros, pois non pasa nada. Volvo a este despacho ou a calquera outro despacho, que malo será. Pero afortunadamente non tiven que regresar. Bueno, iso tamén ten as súas
implicacións, no sentido de que eu entreguei a miña vida á literatura en galego, o sea, collín a vida e fixen de luns prácticamente a domingo, toda a miña vida xira alrededor da literatura, iso tamén hai que dicilo. Entendo que eso, non sei como ves, compensa. Ou ás veces chegaches a pensar que non. A min compénsame, pero ninguén che regala nada. Quero dicir, vivir dos libros é froito de moito esforzo, moitos anos de traballo, unha implicación, ás veces, e unha entrega ata uns niveis que en moitos momentos pensas que estás dando máis do que ti es quen. E hai momentos nos que tens que dicir, bueno, teño que dicir que non podo estar en todos os lados. Necesito tamén tempo para despexar a cabeza, oxigenar o cerebro e parar un pouco. Non querería convertirme nunha escritora que non ten tempo para escribir. Iso sería terrible e ás veces a promoción cómenos. Esa é unha realidade coa que eu teño que convivir e hai que aprender a poñerlle freo tamén. Continuando un pouco con isto, e logo sí que me gustaría preguntarte así por algunhas obras túas e que nos foses contando un pouquiño aí, quizás xa máis de xeito distendido, que unha pregunta que isto tamén por poñer en conta, comentámoslo así un pouquiño off the record antes de entrar, unha pregunta que saiu tamén cando falamos con Suso de Toro e tamén como lle trasladamos a él, me gustaría trasladarcho a ti tamén, e que nos facían algunhas persoas que están comezando a publicar agora. Máis alá da idade que teñan, ademais, algunhas persoas que nos siguen e que son seguidoras nosas nas redes sociais, que o mellor, pois, están acabando de estudar ou están comezando a traballar e, paralelamente, digamos que unha das súas paixóns é a literatura e teñen certas publicacións máis ou menos amateur ou máis ou menos profesionais e é si é posible, bueno, falamos obviamente de literatura en galego, si é posible chegar a vivir de escribir en galego. Ou vamos a dicir que podes chegar a iso é máis unha excepción que cunha posibilidade. A ver, eu son a proba de que sí é posible e no seu momento Suso de Toro viviu dos libros. Logo, se non me equivoco, volveu á súa profesión como escritor. Seguro que el xa o contou aquí mellor do que o podo contar eu. No meu caso persoal, efectivamente, eu vivo dos libros, sobre todo dos dereitos de autoría, pero eu creo que teño que dicir a verdade, teño que ser honesta, é moi complicado. Eu creo que son unha afortunada, que se deron unha serie de circunstancias ademais do traballo, porque, insisto, isto implica un nivel de entrega elevadísimo, pero un nivel de entrega elevadísimo. Oxalá non fose a excepción e fose a norma. Pero, ollo, é unha excepción escribindo en galego, pero tamén é unha excepción que ás veces esquecemos este dato, que non é menor. Tamén unha excepción para escritoras e escritores que escriben en español. Moi poucos poden vivir dos libros. Ou seja, iso pasa nun sistema literario como o noso, pero tamén pasa nun sistema literario como o español, como o catalán ou como o éuskaro. Entón, isto hai que telo en conta, porque sempre estamos tirando pedras contra o noso propio tellado, que isto é miserable aquí, pois non temos un sistema literario, non temos un público, só se lee en galego por resistencia. Sucede o mesmo noutros espacios e noutros sistemas literarios. A profesión de escritor, de escritora, pois é así. Claro, efectivamente non é un tema só, non, que nos circunscribe as persoas, bueno, o contexto galego, senón que entendo que é unha cousa... Seguro que esta pregunta sae en moitas persoas que están comezando a publicar tamén pois, en castelán e en moitos outros idiomas e ti, oye, ata onde podo chegar, non? Sí, eu teño moitos amigos e amigas escritores que publican en español desde hai moitísimos anos e sobranme os dedos dunha man para nomear aqueles que poden vivir dos seus libros. Case todos e todas compatibilizan
a súa profesión de escritor, escritora, con outra profesión, sexa o ensino ou sexa que sexa. Isto é unha realidade en todos os contextos, ademais, é así. Correcto. Que ademais, no teu caso, sí que me gustaría tamén preguntar por outro punto, que é o seguinte, que é, no contexto literario galego, é certo que cada vez, por sorte, eu creo que xa é unha tendencia, no, que se ven registrando desde hai tempo, non fai quero dicir, deixando atrás quizás os máis clásicos da nosa literatura, e é a presenza, pois, de mulleres neste campo, non? Que desgraciadamente é unha pregunta que moitas veces temos que facer a convidadas, porque se vemos a perspectiva histórica, casi todos os sectores estaban excesivamente masculinizados a nivel, se imitamos, bueno, botamos a ollada moito máis hacia atrás. Como analizas a situación das mulleres no sistema literario galego? Mira, é quase imposible contestar esa pregunta e explícoche por qué. Habería que falar de tantas cousas. É unha pregunta tan xeral que é imposible contestar a isto sen caer en tópicos ou caer en banalidades. Eu creo que, por dar un exemplo e unha contestación moi concreta, non hai que máis que ver como está constituída a Real Academia Galega. Afortunadamente, nos últimos anos, entendo que nisto ten moito que ver as últimas incorporacións de mulleres escritoras, ademais feministas, militantes, pois eu leo isto en clave simbólica e positiva. Efectivamente, estamos dando pasos, pero a realidade é que hai hasta aí ben pouco tempo a historia da literatura galega escribiuse en masculino. Quixeron escribila en masculino. Cantas mulleres terían que ingresar na Academia Galega para que se equilibrase a balanza? Pois moitas seguidas durante moitísimos anos. Entón, isto é moi injusto, porque como a que sempre temos que xustificar o noso traballo, e eu creo que os nosos libros, a nosa literatura, os nosos textos, teñen que falar por nós. Tamén é certo, e eu teño isto, o vivo eu na miña propia pel, para chegar ao mesmo lugar que un escritor home, nós temos que traballar moito máis. Isto é así, isto sufrímolo, vivímolo, eu e outras compañeiras no noso día a día. E hai outro problema aquí engadido, como destaques, que como destaques fora de Galicia, como saques a cabeza fora e empeces a ter un éxito relativo. O sea, non vou dicir un grande éxito, bueno, que empezan a ir as cousas máis ou menos ben, pasas a estar no centro dunha diana e sempre hai algún señor disposto a dicirche pois o mal que escribes, que estás aí posta, bueno, pois porque non sei, había outras mellores que a ti para estar nese lugar. Entón, bueno, pois o que temos que facer non nos queda outro remedio illarnos por completo de todo iso, crear unha coiraza, unha armadura e traballar, traballar, traballar e traballar. Que sinalaba no aí ahora no chat e unha cousa que tamén se me viu a min á cabeza, ti comentabas das mulleres que forman parte da academia, tamén aí podemos ver as mulleres que se dedican, non, ao Día das Letras Galegas, que Claro, é anecdótico a respecto do resto de sí. escritores, non? Foi moi simpático o tema, porque cando se constituíu, se instaurou o Día das Letras Galegas, pois a primeira muller homenaxeada foi unha muller, Rosalía de Castro, se non me equivoco, ademais cumpríase o centenario da publicación de Cantares Gallegos. Tanto houbo que agardar para que a segunda muller, bueno, pois décadas. E así sucesivamente. Outro home, como se nós non formásemos parte da literatura galega. Que son, creo que si non me trabuco que me apedré no chat, son tres as mulleres homenaxeadas no Días Letras Galegas na No, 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 no. historia. No, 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 no. Son Rosalía de Castro, falo de memoria. Vou deixar algunha atrás, non quero. Creo, non sei se seis, levamos seis ou cinco ou As- seis, creo, que alguén nos corrixa no chat, por favor. A Pero ver, con que varias, creo que estamos en la media dúcia, Wikipedia aí. pode ser. Media dúcia, pode ser. Pode ser, pois a verdade é que pensei que eran tres, xa digo que falo de memoria. Se alguén pode que nos
indique por aí que teñen o comodín de internet e tal, pero bueno, en todo caso non cambia a análise 3 que 6 que 5 No, creo neste. que con Xela foron cinco. A ver se non me equivoco. Eu creo que foron Rosalía de Castro, Francisca Herrera, creo que María Mariño, María Victoria Moreno e Xela Arias. Non sei se me estou trabucando Correcto. por aí. Creo que son estas cinco mulleres. Aquí está Pitusa Piñeiro escribindo, por María Mariño, Xela Arias, María Victoria Moreno. Vamos a deixar que vayan escribindo. Sí, 5 confirma aquí. Correcto. Bueno, en todo caso, eso non cambia a análise no que comentábamos. Bueno, un poquinho xa falando do teu traballo. Ti, entre outras cousas, destacache sobre todo non o comezo, pois, especialidade no libro infantil e xuvenil, recibindo varios premios. Non quero nomear moitos porque o mellor me esquezo de algúns, vale? Pero hai xente, recomendo que vaya documentarse tamén sobre todo isto porque aí tamén está todo, no? Temos o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, aquí leo a chuleta porque esas cosas que non sei de memoria, Premio Nacional, Premio Ángel Casal, os premios da cultura galega, non? Que supuxo a ti, que te supuxo a ti comezar e continuar así con todos estos premios, con todos estos galardóns, nomeadamente algúns que son de especial importancia? Eu empecé a presentarme a premios en primaria, na escola. Destes premios do círculo escolar, de redacción, de conto, de relato, de poesía, e eu lembro aquilo, era a ilusión da miña vida. Cando o día seguinte sabía que fallaban o premio, eu non dormía a noite anterior. Pero faloche con 7, 8 anos, teño este recordo. Logo, en secundaria, no instituto, eh, exactamente o mesmo. O equipo de normalización lingüística do meu centro, pois sempre, precisamente polo Día das Letras Galegas, organizaba un certame literario. Aquilo era o momento para min máis esperado de todo o ano, porque podía mostrarlle o meu traballo a alguén, a un xurado externo, non tan externo, porque era do instituto, non? Pero que ian valorar o meu traballo. E moitas veces non gañaba, pero cando gañaba era o día máis feliz da miña vida. Entón aí aprendín que me dá moita vidilla os certames literarios. Na universidade, pois seguín concursando e, e aí me empezaron a abrir portas. De feito, eu se publiquei a miña primeira novela é porque a presentei a un premio, o Premio Merlín, que é un premio de literatura infantil, e descalificaron a novela. Por que descalificaron a novela? Con razón, logo entendí, non é? Porque era unha novela para público xuvenil, non para público infantil. Malia todo, Correcto. o xurado recomendou a súa publicación. E grazas a iso, a presentarme aquel premio, e ademais foi moi curioso porque quedara finalista con outra obra que si era infantil, que escribira eu con 13 ou 14 anos. E grazas a iso publiquei o meu primeiro libro. Entón, a min os premios literarios, pero desde sempre, abríronme todas as portas. Logo viñeron outros relevantes, o premio Merlín que levei no ano 2014, que aí sí que empezaron a pasar cousas moi bonitas, porque a raíz dese premio Merlín levei o premio nacional, empecé a ser traducida non só o catalán e o castelán, sino a outras linguas europeas e tamén de fora de Europa. A min os dous premios Lazarillo e o premio nacional, sobre todo, pois me abriron as portas a outras linguas, o coreano, o persa, o romanés, o búlgaro, o italiano. Son unha gran defensora dos premios precisamente por iso, por todas as portas que me abriron a min. Se alguén aí nos está escoitando, nos está vendo, e pues, como podo conseguir publicar, cal é a mellor vía, eu recomendo a todo mundo presentadevos a certames. Hai mogollón de certames literarios en galego, de todo tipo, ademais, e están aí desexando recibir sangue novo. Hai que presentarse, que de verdade que é unha plataforma extraordinaria. Ahora, como que comentabas os idiomas aos que foron traducidas as túas obras e diceches algúns tan lonxanos como o coreano, ou Mm. entendo que outros que podan tamén estar a tantos kilómetros onde estamos nós, eh,
como non sei se hai algo de diferencia, o sea, ti como ves, como colles xente que tan lonxe pois da nosa realidade, esos libros poden ser os teus, ou non sei se coñeces de outros autores galegos e galegas, tamén traducidos a outros idiomas, tan lonxaros, o sea, como eles entenden ben a literatura que se fai aquí, hai moitas diferencias entre as súas e as nosas. Isto é unha cosa que non tiña así pensado preguntar, pero xa que está, digo, mira, curiosidade que eu te preguntaría se estiveran falando nun bar ou nunha cafetería. Pois perfectamente. Ás veces pecamos, temos unha especie de complexo localista e pensamos que, como escribimos en galego, pois que só escribimos para Galicia e que as nosas obras pois non poden ter ese matiz ou ese carácter universal, que non pode ser lida unha obra dunha persoa que escribe en galego, pois eu que sei, na República Checa. E é falso. Por que é falso? Pois sobre todo porque escribimos desde a emoción e escribimos, eu creo que isto é un sentimento bastante xeralizado para emocionar a outras persoas. E as emocións son comuns e o feito de emocionarse a todas as persoas do mundo, vivan no punto do globo terráqueo do planeta Terra que vivan. Así como a nós nos pode interesar unha novela ambientada en Escania ou en Nova York, por que alguén que está en Bulgaria non lle vai interesar unha obra escrita en galego e ambientada en Galicia? Pois por suposto que sí, e eu creo que hai que escribir ademais con esa conciencia universal. Calquera autor ou autora que diga eu escribo para mí, a mí non me importa que vender libros, non me importa que non me traduzan, non, é falso, é mentira. Oxalá nos puidan ler milleiros de persoas e Correcto. non 200, claro. Que ademais continuando un poquinho coa parte da literatura infantil e juvenil e tamén cunha cosa que comentaba aí Pitusa, creo que fora Pitusa Piñeiro no chat, deixame que se me perdou o comentario aquí, sí, que leo agora, que é que cando subimos a Instagram, e digo a rede social concretamente porque ven por aí bueno, veñen de aí os comentarios, subimos a Instagram o cartel anunciando, o cartaz anunciando este directo e tal, algunhas persoas, normalmente así mozas, comentáronnos que grazas a, bueno, paso por instituto e tal, pois coñeceron algunha obra túa, que ligo que dixo Pitos e Piñero aí no chat, que pon, por exemplo, O corazón de Xúpiter, o libro que máis gostan os do primeiro ciclo da ESO. Eu, bueno, quero dicir, os teus libros, o sea, esta xente que nos escribiu, algunha persona, algunhas persoas, falo en plural, así de, bueno, que viñan de sair do instituto e tal, porque é certo que aí é onde nos sigue público máis novo en Instagram, pois do mesmo xeito que atoparon tamén a outros autores e autoras galegos. Ti como ves, como está sendo a acollida, ou ti como recibes esa acollida dos teus libros, das túas obras entre ese público máis novo? A acollida é extraordinaria. Eu, nese sentido, a verdade é que me sinto queridísima, tanto polo público de primaria como polo público de secundaria. Este curso que están sendo casi todos os encontros virtuais é un pouco raro, pero aínda hai un par de días fun a un centro de secundaria e cando entrei pola porta da aula a rapazada empezou a aplaudir. E entón, claro, nese momento diste, pois sí que paga pena, de verdade que paga pena escribir literatura infantil e juvenil, porque se isto mayoritariamente é o que recibo, e logo son super honestos, son entusiastas, os comentarios que me fan sobre os meus libros, é unha... Isto sabe o quen o vive. Eu estou orgullosa de escribir literatura infantil e juvenil. De feito, cando escribín os meus primeiros libros, eu nin sequera sabía o que era literatura infantil e juvenil. Non entendía desas etiquetas. Eu escribía o tipo de libros que a mí me gustaban como lectora. E a día de hoxe, unha das cousas que máis xa non me preocupa, senón que máis me obsesiona é escribir obras que o público infantil e o público juvenil os fagan pasar momentos agradables, que os fagan vibrar, que os fagan emocionarse, que non sexa unha tortura, que non sexa un castigo, como aqueles libros puntuais que a mí me tocou ler no instituto e que eu pensaba, Dios mío, pero parece que os profes, non era así, pero eu pensaba que queren que deixemos de ler, porque a min que me encanta ler, póñenme este libro que me parece absolutamente infumable
Pois non, pois grazas a iso empecé eu a escribir os meus primeiros libros, baixo a premisa de vou escribir a novela que a mí me gustaría que me puxeran aquí como lectura ou recomendada ou obrigatoria, bueno, chamalle como queiras. E sigo con esa premisa a día de hoxe. Pois eu a verdade é que tamén pensei que cando me tocaba ler algúns libros, teño que dicir que máis en literatura castelán que en literatura galega. Dicía, boh, madre mía. Juro, Pero bueno, Eu, supoño que é o que hai. é o que hai, pero mira, teño un episodio grabado e tamén teño que agradecerlle a esa profesora de galego que me puxera un cero nun exame dun libro de lectura. Un exame que traía, un libro que traía un prólogo, non me acordo, de 15 páxinas, e eu saltei o prólogo, non o lín, porque me parecía terrible. Entón fun directamente o meollo. Lín a novela, pero deixei atrás o prólogo. Era un exame oral, fíxome 3 preguntas, as 3 sobre o prólogo. Despois de dicirlle, logo da primeira pregunta, mira, non lín o prólogo, por favor, se me pregunta sobre a historia, sobre os personaxes, vou saber contestar. Segunda pregunta, do prólogo. Terceira pregunta do prólogo. Puxen un cero, suspendeume a materia de lingua galega e marchei para casa cun desgusto e co objetivo de escribir o meu propio libro con esa rabia a raíz desa injustiza. Grazas a iso, pois tamén creo que son escritora, grazas a ese cero. Igual non tanto, estou exagerando, non? Pero algo influiu. Correcto. Que aquí dinos pa Jesús que, bueno, dice, son neofalante, estou aprendendo galego e un dos primeiros libros que lín foi O corazón de Xúpiter e marcoume moitísimo. Grazas por facer o que faz con tanta paixón. Ah, Pois que guai. aí saúdos tamén para ti. Bueno, como digo, leo así de cando empeza algún comentario, pero bueno, Vale. vexo que a xente vai comentando e dixendo preguntas que vou por aquí anotando que me pasando Borxa. Bueno, continuando un pouquiño, vou comentar un par de obras para ver que un pouquiño, por si alguén dos que nos está seguindo, das que nos está seguindo non as leu, libros teus tan exitosos como Escarlatina ou Esmeraldina. Si hai xente que non lera, bueno, ou os que vimos comentando tamén, pero eso xa quedan recomendados aí no chat. Contanos un pouco a trama. Bueno, o de Escarlatina parte de que son unha gran amante das historias de fantasmas, de espíritus, de ultratumba, do alén mundo e ademais como pensei eu, observei que había pouquísimas obras onde se lle falase ao público infantil do tema da morte e entón decidín unir dúas cousas tan galegas como morte e gastronomía. E entón dixen eu, bueno, pois unha ruta gastronómica polo alén mundo. E así nace este personaxe que é unha cociñeira, unha nena cociñeira, unha nena de 10 anos que morreu de escarlatina hai máis de 150 anos e que ven o mundo dos vivos a coller a Román e levalo de visita ao inframundo para que el se reatope co seu avó que leva uns anos morto, un tempo, uns meses. Bota o de menos e o punto de partida é ese. O libro, ademais, ten como... Son dous libros, en realidad, dentro de un, porque trae un recetario de cociña, ao principio de cada capítulo hai unha receita de cociña adaptada para nenos e nenas e logo está a aventura, non? A historia en sí, é sobre todo un libro de humor macabro, que o que a min me presta. Cando rematei ese libro, a verdade que foi un éxito, tivo unha acollida extraordinaria nas escolas e os nenos e as nenas pedían, por favor, queremos saber que pasou con Escarlatina, como morreu, contanos o de atrás. Non o de diante, contanos o de atrás. E dixen, bueno, estánme pedindo a precuela, se aquí Star Wars e os Minions tiveron éxito, pois, por que non? E aí naceu Esmeraldina, que é o nome de Escarlatina cando estaba viva, nese segundo libro, que cronolóxicamente iría antes no que é a historia, pois conta xusto a historia de Escarlatina cando se pon enferma, morre, e non quere estar morta por nada do mundo porque a ela pois, quere estar coa súa familia e non coñece nada do inframundo, non entende absolutamente nada do que está sucedendo ali e así nace este universo que me ten dado tantísimas alegrías. E
pasando un pouquiño, avanzando quizáis, aínda que, bueno, dicías que non te gustaba, o sea, non te gustaba, no, que ao principio, pois, escribías sen, non, sen a etiqueta de se era para infantil, juvenil, etcétera, pero bueno, vamos a falar quizáis libro de adultos, non? E falamos de Infamia, que é un thriller psicolóxico que tivo moi boa acollida, non? Polo que teño entendido. Neste caso, de que trataría esta obra? Bueno, Infamia nace un pouco tamén da miña necesidade de sair da miña zona de confort e poñerme un reto, que é escribir unha novela que non tivese absolutamente nada que ver co que eu fixera ata ese momento. A historia xira alrededor dunha dobre desaparición, dobre asesinato, pero non hai cadáveres. Un pouco tamén, a mí marcoume moitísimo o crime de Marta del Castillo. Foi algo que seguín con estupor. Sempre me preguntei como poderían continuar coas súas vidas ese pai e esa nai que nunca puideron enterrar, aínda a día de hoxe non puideron enterrar a súa filla. Pois ese foi un pouco o punto de partida. Neste caso, unha dobre desaparición, dúas irmás, as irmás Giraud, que desapareceron hai 25 anos, e unha profesora de Dereito Penal que chega á cidade de Vigo e empeza a investigar, porque no lugar onde vive, en Merlo, empeza a observar cousas raras que lle chaman a atención. E empeza a tirar dese fío e resulta que é unha comunidade que oculta segredos que están, bueno, pois, no máis profundo. É unha novela moi escura. Hai puntos de luz, pero é dura, foi dura de escribir e dura de ler tamén. E así, tivo, a verdade que tamén, unha boísima, unha fantástica acollida. Correcto, que aí iache comentar, ainda que xa o trataches, se había inspiración nese episodio que efectivamente que tanto nos sobrecolleu tamén aquí, sobre todo, bueno, vivilo entre comillas, non? Nun sitio tan cercano a nós. En moitos dos teus traballos, ademais, tamén hai certa crítica social. Entón, ti, aí na túa produción literaria, si tiveses que destacar algunha parte de crítica social, ti cal dirías que tocas? Cal sería? Bueno, en case todos os meus libros as protagonistas son mulleres, hai moitos libros onde mesmo se invirten os roles. Por exemplo, na Balada dos Unicornios hai unha protagonista, Ágata, que ten que salvar ela o seu mellor amigo que se chama León e que está en perigo. Eu creo que faltaban e seguen faltando a día de hoxe moitos referentes femininos na literatura galega e non só. E aí parte a miña crítica principal á sociedade na que vivimos. Logo hai outra liña común en prácticamente todas as miñas obras, que é a defensa da diferenza e da diversidade. Eu defendo que a diversidade é riqueza. E por iso, de xeito inconsciente, tampouco é que vaya xusto atrás disso, pero sucede que en todos os meus libros sempre hai persoas que pola súa condición, polas súas características, polas súas circunstancias, son marxinadas e expulsadas da sociedade. E aí tamén hai unha crítica profunda nese sentido. E así, bueno, xa indo hacia parte final, logo antes, obviamente, temos aquí algunhas preguntiñas do público que tamén che comentarei. Quería che preguntar ti retomando un pouco o que falamos ao principio sobre o tema do idioma, que tratamos brevemente, ti como ves a situación do galego? Non tanto na literatura, tamén se queres dar unha pincelada tamén, sino a nivel social, a nivel xeral. A situación é dramática, especialmente nas chamadas grandes cidades galegas. Ti podes pasear por Vigo durante 3 semanas, un mes, e non escoitar unha soa palabra de galego. Pasoume. Isto, a verdade é que é moi gráfico. No barrio onde vivo, entrei un día nunha
cafetaría e estaba eu falando co camareiro e saiu correndo un neno. Eu vivo nun barrio onde viven centos e centos e centos de persoas, que é no barrio vigués de Navia. E xa un neno correndo e díxome: Hola, Ledicia, sabía que eras ti porque esa a única persoa de todo o barrio que fala galego. Bueno, pois isto define un pouco a situación. Eu vivo pola miña profesión e polo meu contacto tanto con primaria como secundaria, vivo situacións que son absolutamente kafkianas, como estar nunha suposta clase de lingua galega onde a profesora estáse dirixindo o seu alumnado en castelán. Isto é así. E creo que as persoas adultas, ademais, somos as grandes responsables, porque non se non lle falamos en galego os pequenos da casa, pois, obviamente, os pequenos o que van recibir todo de maneira íntegra en castelán. Todos os estímulos son así. Un neno, unha nena que entre na Coruña, en Vigo, en Ourense cidade, que entre en infantil falando en galego, probablemente as 2, 3 semanas xa se san castelán falantes. Isto eu vivino na miña propia familia, na miña propia casa. Isto, por desgraza, é así. Esta é a situación que temos. Que desgraciadamente, bueno, como sempre, non sempre queremos deixar aquí non un punto positivo, sempre se está a tempo de revertir, pero bueno, fai falta moito traballo e moita... Logo, cando das unha charla, pois, na Costa da Morte, nalgún centro pequeno do rural, saes dali e diste, pois sí que hai esperanza, porque isto é gloria bendita. Fala un galego precioso, construen subordinadas en galego, que diste, pero isto é de verdade. En Vigo, por exemplo, que é onde eu, bueno, pois teño máis, obviamente, porque é onde vivo, non? Si máis contacto, atopo grandísimas dificultades nos pequenos, nos de primaria, e tamén no alumnado de secundaria para construir frases correctamente en galego. Isto é así, non hai competencia. Sí, eu algo que tamén o tema da falta de que existe falta de competencia é certo, o sea, desde o momento de ter que temos aquí un visitante. Benvido visitante. Logo Que lindo. ensino, cando caemos ensino aí si non se me escapa o gato, ensino o gato cando ao final da conversa. Pero sí que hai unha falta de competencia en algúns casos bastante increíble en persoas que acaban de estudar. Dicir, vamos, eu convivín como galego falante no instituto, con obviamente todos os compañeros castelán falantes, seguro que era o único galego falante no instituto, persoas que non eran competentes en galego, que tiñan que pensar, tiñan que pensar como quen pensa ao falar inglés, ese era o punto. Exacto, é como a relación como a relación cunha lingua estranxeira. E ademais, eu percibo que lles dá vergonza falar en galego, porque, claro, como se senten inseguros, pois están todo o tempo temendo meter a pata. Que a meten e que non pasa nada por metela. Se o importante é falalo. O problema é non falalo. Correcto, eso é así. E xa antes de pasar as preguntas do público, queríamos preguntarche si tes preparados novos traballos a curto prazo e se nos podes adiantar algo. Pois acaba de chegar ás librerías hai uns días a terceira entrega dos Mini Mortos, que é unha colección infantil que está agora mesmo saindo en galego e en castelán. No mes de agosto chega a México, que esa é unha grandísima nova, sobre todo pola tradición e a cultura alrededor da morte que hai en México. Contra o mes de novembro publico unha novela para persoas adultas titulada Golpes de Luz, que vai sair tanto en galego en Xerais como en castelán en Destino. Estou agora a tope coa edición de Golpes de Luz, entusiasmada e moi ilusionada, a verdade, coa saída desa nova novela. Pois mira, se che parece, vouche comentar así algunhas preguntiñas que nos foron deixando, a ver que lles podes contestar tamén as persoas, que vexo que agora
se animan tamén a contar as experiencias, no? De onde vive cada quen, de onde vemos máis menos galego, e é certo que, bueno, non é o mesmo quen ten a experiencia quizáis nunha parte máis urbana que nunha parte máis rural, etc. Bueno, en fin, situacións que xa sabemos por dramáticas que sexan. Comentou nos Pitus a Piñeiro, xa hai un anaquiño, cal achas que foi a obra que te converteu pois nunha escritora situada na situación na que estás tú no centro do sistema literario, ou que factores te levaron a chegar aí? Para a obra que eu lle estou máis agradecida nese sentido é Escarlatina, que sí que me posicionou como autora de literatura infantil e juvenil, un público que, bueno, lle gustaban e que lle seguen gustando afortunadamente as miñas obras. Escarlatina foi a obra que me abriu as portas. Despois, eu estou agradecidísima tamén a libros como O corazón de Xúpiter, que é unha novela que saiu publicada no ano 2012 e varios anos despois é un libro que se segue lendo nos centros de secundaria e a verdade é que cunha acollida maravillosa. Pero con Verne e a vida secreta das mulleres planta tamén pasaron cousas importantes, o premio White Ravens, a traducción ao italiano dunha editorial tan importante como Mondadori. Houbo aí varias obras que foron obras chave, Escarlatina, Verne e a vida secreta das mulleres planta e Infamia, que me abriu as portas a outro público diferente. Que, ligando a máis co obra de Infamia, preguntábanos por aquí Borxa, se tes pensado seguir quizáis nesa liña para un público máis adulto ou seguirás na outra, que sería máis para o público infantil xuvenil. Pois Si a tes miña eso intención pensado. simultanear, de agora en diante simultanear, porque agora que se me abriron as portas tamén do público adulto, grazas a Infamia, e que ademais teño a posibilidade e a oportunidade de publicar tanto en galego como en castelán nunha editorial pois tan importante como Destino, pois a miña intención é ir simultaneando e precisamente por iso estou agora ultimando eses golpes de luz que saen no mes de novembro. Pero bueno, pronto vai haber tamén novas obras infantís, este verán vou escribir unha obra juvenil, así que vou estar aí a varias mans traballando, Correcto. varios brazos. Preguntaba tamén antes un nome que disculpa o usuario ou usuaria, pero que é moi difícil de pronunciar, Explotion 678, non é exactamente así, pero bueno, máis ou menos, que te levou a escribir Unha estrela no vento? Pois primeiro ese cero que me puxeron naquele exame de galego, que dicen, isto non pode ser. Despois deste libro que tiven que ler, insoportable, infumable, ainda por riba poñen un cero. Pois vou escribir o libro que a mí me gustaría, que eu exixiría que me puxeran aquí como lectura. E logo que naquele momento en Vigo estaban de moda as pelexas de bandas e eu presenciei varias pelexas de bandas adolescentes, de rapazada de 16, 17, 18 anos, que de súpeto ias pola rúa e sacaban bates de béisbol e había que botar a correr. O sea, aquilo era Ma. terrorífico. E por iso escribí Unha estrela no vento, que reflicte a situación que vivíamos naquela época. Eu coñezo varias persoas os que lles morreron fillos apuñalados despois dunha destas pelexas. E naquele momento, a verdade é que aquilo a mí me marcou ata tal punto que acabei escribindo un libro. Preguntaba antes tamén Manuel Barreiro Díaz si na túa obra influiu, e se é que si ata que punto, Agustín Fernández Paz, ou ben na túa obra ou ben na túa decisión de ser escritora. Sí, absolutamente. Sobre todo Cartas de inverno, que para min foi unha das miñas obras iniciáticas como lectora na literatura en galego. Ata entón eu prácticamente todo o que lera
prácticamente non, todo o que lera, o 100%, eran obras traducidas ou escritas directamente, de xeito original en castelán, ou traducidas ao castelán. Eu non sabía que existía a literatura en galego ata que coñecín, por exemplo, a Agustín Fernández Paz. El recordo que cando lín Cartas de inverno, un libro que devorei nunha tarde, e nese momento pensei, caramba, pero resulta que en Galicia tamén existen escritores que escriben cousas interesantes, pois vou escribir en galego e vou probar a escribir en galego. E aí tomei a miña decisión, sendo eu castelán falante, de probar sorte en galego. Nese sentido, estou moi agradecida. E xa para, creo que así para rematar, Tririno e logo tamén Alba Chantada nos preguntaban se hai xeito de que se asines unha dedicatoria en algún libro, ou se vas a estar en algunha asignatura de libros próximamente. Vou estar en mogollón delas. Este venres estou na Feira do Libro de Redondela. O 2 de xullo estarei toda a tarde na Feira do Libro de Vigo. O 2 de agosto estarei na Feira do Libro da Coruña. E polo medio vai haber seguro máis oportunidades. Así que, nada, vou anuncialo nas miñas redes sociais. 1 de agosto, dixen 2, pero é o 1 de agosto. Pero vaya, que vou anunciar nas miñas redes sociais, en Instagram, en Twitter, así que fácil, facilísimo que eu poida asinar eses libros. Estaría encantada, ademais, de asinalos. Preguntan aquí en Redondela a que hora. Pois en Redondela, se non me equivoco, a partir das 6:30, 6:30, creo que son as 6:30. Pero vaya, que mañá pola mañá xa o colgo en Instagram. Correcto, pois na Beretiño 29, sai ás 3 de currar, pois e ás 6, dalle tempo incluso a descansar un pouco antes e ir Chega, ata chega. lá. As 6, mira, teño aquí anotado, as 6 da tarde na Feira do Libro de Redondela este venres. Correcto, pois apuntado que aí, se non, pois nada, no? Supoño que irás poñendo polas redes sociais, que che poden seguir Claro, por aí. sí, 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 vou ir avisando. Teño moita gana dese reencontro co público lector, porque despois de toda esta sequía, deste case ano e medio que levamos, prácticamente sen contacto co público, eu quero feiras, quero sinaturas, que me dá moita vida. Correcto. Pois se sabedes todas as persoas que irade estar atentas, atentos aí, teño unha ollada das redes sociais de Ledicia e aí tamén podemos ir informándonos. Bueno, pois non sei se me queda por aquí algo, creo que non me queda ninguna pregunta así máis alá do debate que houbo antes sobre onde se falaba máis e menos Vale. galego. Polo tanto, a máis xa cumplimos agora unha horiña de directo e tampouco os mércores non nos gusta tampouco alongalo moitísimo porque, bueno, ao final mañá hai que erguerse, hai que traballar e ainda hai que cenar e tampouco queremos secuestrar aquí as persoas moito máis tempo, que sí, se che parece antes de rematar, facemos este pequeno cuestionario final que lle facemos a todo o mundo e que tamén nos axuda a, bueno, ter ao final un montón de recomendacións que van quedando aí e que nos, polo menos Borxa e eu, sempre nos marcamos de ir, bueno, intentando descubrir todo o que non coñecemos, non? Do que nos recomendades. Entón, para comezar, se nos podía recomendar un libro. Pois eu recoméndovos unhas lecturas que máis me marcaron nos últimos meses. É dunha escritora galega que escribe en castelán, chamase Cristina Sánchez Andrade, e ten varios libros, pero hai un de relatos que se titula El niño que comía lana, que é absolutamente extraordinario, que van do terror, á fantasía, ao realismo máis duro. El niño que comía lana. Un filme? Pois unha amante de Twin Peaks e de David Lynch como a min, só podía recomendar Fuego camina conmigo ou a terceira temporada de Twin Peaks, que é a revista Callers do cinema, malia ser unha serie, pois entende que pode ser perfectamente interpretada como unha película de 18 horas. Así que ou terceira temporada de Twin Peaks ou Fuego camina conmigo. Aí está o Leirense que nos pon boa serie,
que tamén é unha persona moi ademais de clásico aquí dos directos, moi apaixoado Bien, bien. a ver series tamén, sí, sí. Un lugar para visitar. O Pazo de Oca, que é un pazo máxico que está na estrada, de verdade que ten uns xardíns e varias sorpresas que é mellor non revelar porque o bonito é chegar ali e sorprenderse co que hai e recomendo vos que aparte, está como no punto cero, está como case a mesma distancia a todos os puntos de Galicia, non tanto, pero bueno, e o Pazo de Oca recomendo vos. Un creador ou creadora de contido en galego. Pois eu recomendo ao dúo artístico formado por María Lado e Lucía Aldao, tanto na súa faceta como poetas que podes ler as súas obras en papel, como a súa faceta escénica, como poetas que se plantan diante dun escenario e pasas con elas pois unha hora, hora e media absolutamente maravillosa. E para rematar, que sería para ti o orgullo galego? Pois o orgullo galego é do que máis presumo, ademais, é de ser unha nena educada en castelán que chegou ao galego grazas á literatura juvenil galega. Agarrei a man á lingua galega a través da literatura e xa nunca ya soltei. E para min o feito de escribir no meu recuncho, no piso onde vivo, no barrio de Navia, en Vigo, e chegar a sistemas literarios pois tan afastados como a República Checa, Corea ou Irán, pois é o meu maior orgullo. Pois ata aquí. Quedámonos coas recomendacións como a sempre. E un lugar máis, ademais, para visitar na lista, porque eu non fun, así que terei Ah, que ir verdade, ata... verdade que os vai sorprender. É un lugar para min máxico, dos meus favoritos. Visita obrigada cada verán. Terei que ir ali a descubrilo. E bueno, por a miña parte, pois nada máis que darche as grazas por compartir esta horiña connosco, bueno, e por pasarte, tamén por conversar, por contestar e nada, agardemos que o verán veña ben, que vai haber moitas feiras, que coincidamos nalgúna, o mellor no meu caso na da Coruña, que en todo caso é normalmente na que me adoito pasar e esperemos que, bueno, volver coincidir no futuro por aquí. Seguro, seguro que sí. Grazas polo convite, paseino de maravilla e grazas tamén a todas as persoas que estaban do outro lado acompañándonos. Vale, pois se che